Desde Chimeneas Quinto nos unimos a este proxecto un pouco porque nos parece un proxecto moi dinamizador tanto para o que é a comarca. Tamén nos parece unha oportunidade moi boa para amosar o noso traballo, non solamente os visitantes que veñen á nosa cidade, sino tamén a todos eses profesionales e a xente que está ao redor do mundo da creación en Galiza, tanto no deseño como no que é a parte profesional, técnica e tamén no que é a creación artesanal dos nosos oficios. Bueno, o proxecto de Bea e Almu é un proxecto que neste caso en Galiza todavía non tiña ningún tipo de representación ni nada parecido. Neste aspecto nos parece unha idea moi fresca, moi dinámica e que pode aportar moito á nosa cidade, non solamente a nivel profesional, sino tamén a nivel turístico e de coñecer o noso produto e o noso traballo. Desde Chimeneas Quinto vamos a traer un elemento que é super innovador, a nosa forma de que vamos a ter para amosar o último no que é en tecnoloxía de simulación de lume, unha cousa que nunca se viu probablemente nesta comunidade e que ademais vamos a intentar integrar nun deseño que amose pois o último en tendencias e ao mesmo tempo integre, que se vesa o que é a integración do novo con un ambiente tan señorial e tan especial como deste edificio, que é un edificio histórico e que nos parece un entorno perfecto para poder facer a nosa intervención.